Os asalariados e asalariadas de todo tipo de empresas galegas non perciben os seus salarios ao final de mes ou só perciben unha parte dos mesmos. Dúcias de compañías deben máis de 3 soldos ao seu personal e as pagas extraordinarias son aprazadas sin límite de tempo establecido. A CIGA calcula que son a provincia de Lugo hai máis de 10.000 traballadores, hai máis de 1.000 traballadores e traballadoras e máis de 20 empresas, entre as que cita Construcciones Mon, Aluminios Jucamar, Edi Meira, Ingemarga, Cefovial, Mafrilemos, Panadería Majúfer, Hotel Jorge I, Palacio de Sober e o Grupo Pazos que xestiona piscinas públicas. As empresas que teñen feito dos atrasos e impagos algo frecuente nos últimos anos van dende microcompañías do sector servicios a grandes contratas de administración que gañan os concursos públicos con ofertas a baixa. A administración paga cantidades millonarias, pero as empresas que xestionan o servicio non pagan os seus traballadores e traballadoras. Neste caso están, por exemplo, as 75 limpiadoras en Galiza, de Cleanet no Arsenal Militar de Ferrol, a Vilá de Figueirido e a Escola Naval de Marín, Linorsa ou Clece. Linorsa, cun cadro de personal de 700 persoas en Galiza, encárgase da limpeza, entre outros edificios públicos, da sede do Parlamento, da Delegación do Goberno na Galiza, dúcias de colexios públicos, xulgados, oficinas do Sergas, aeroporto de Alvedro, a estación de autobuses da Coruña e o reitorado da Universidade da Coruña. 200 traballadores víronse afectados polos impagos de Linorsa, que xustifica estos impagos por problemas financieros derivados das concesións que lle son adxudicadas por varios concellos. É dicir, novamente, como no caso de Povisa, as concesionarias alegan problemas financieros por mor das concesións que se lle fan dende a administración. A administración, cando non son concesións por amizade, escolle a empresa máis económica, deixándose en comprobar a posibilidade desta de cumprir as súas obrigas cos seus traballadores e traballadoras e coa calidade do servizo. Este mesmo mes, os sindicatos denunciaban que Clece, actual xestora do programa de intervención familiar do Concello de Vigo, debe a sus traballadores unha cantidade superior aos 80.000 euros acumulados das súas nóminas dende o ano 2012. Clece continúa sin pagar os salarios, a pesar de que unha sentencia judicial así lle obliga. Este servizo está dedicado gratuitamente a todos os vigueses e viguesas que presentan necesidades psicolóxicas, trastornos de conducta, malos tratos e enfermedades mentais. Pero tamén, coincidindo co 10 de marzo, os sindicatos volvían a denunciar a Xunta e a Rede Galega de Quioscos, que dependen de Cogami, con cuantiosas subvencións da Xunta para a integración laboral das persoas con discapacidade pola situación de abandono na que se atopan dende que no mes de outubro a empresa presentou o concurso de acreedores. O 10 de marzo, día da clase obreira galega, foi tamén o día de inicio da folga de fame de dúas traballadoras e un traballador en Povisa, ao que sumouse outro día 16. Mantiveron esta acción ata este luns, un total de 14 días en folga de fame para exixir a Xunta que obriga a Povisa a cumprir o concerto. En 14 días a Xunta non fixo nada, non falou co comité de empresa, non mediou. Un total abandono dos traballadores e traballadoras e unha gran total desprotección, colaboración e impunidade co empresario. Hoxe, novamente, o presidente da Xunta volveu mentir en sede parlamentar ou decir que si mediara e que se reuniran coa delegada do goberno. É certo, en parte, unha mentira a medias. Si hubo unha reunión antes de empezar a folga de fame, comprometeuse a mediar e a falar coa dirección e ata hoxe ese compromiso non foi adiante. Nos últimos anos estánse multiplicando casos de empresas que adeudan varias mensualidades aos seus traballadores. Algunos seguen acudindo aos seus postos de traballo sen cobrar e cos gastos de transporte salen dos seus petos. Esta situación de sobreexplotación laboral está a colapsar os xulgados de Galiza. A Coruña e Lugo, con unha tasa de concesión do 2,48 e do 2,21, son as provincias galegas cos xulgados do social máis saturados e ocupan, ademais, o terceiro ou cuarto posto en comparación co resto das provincias españolas. En Lugo, os tres xulgados do social están desbordados ante o aumento da conflictividade laboral. Esta situación obrígaos a sinalar os xuízos por reclamacións de cantidades para final deste ano e incluso para os primeiros meses do próximo. O Colexio de Abogados de Santiago ten denunciado o colapso dos tres xulgados do social polo elevado incremento do número de causas. En Vigo, un total dos 19 dos 36 órganos judiciais están colapsados, cunha carga de traballo superior ao 150%. Entre estes 19 tópanse os xulgados do social, os de familia, instancia, mercantil e a sección quinta da audiencia. Xa hai algún
xulgado do social que está sinalando os suicios por reclamacións de cantidades para o mes de marzo de 2016. Este tipo de demandas, ademais, non teñen preferencias sobre outras como despidos, modificación sustancial de condicións de traballo ou reclamacións de vacacións. Pero por los xulgados do social, o pasado ano pasaron importantes conflitos, como por exemplo 59 días de folga en Urbaser, adxudicataria do servicio de recollida de basuras e limpeza viaria de Lugo. Entre os traballadores que levan máis tempo sin cobrar, figuran as empregadas da Cámara de Comercio de Lugo, que continúan acudindo a traballar, e, sin embargo, levan máis de 2 anos sin percibir os seus salarios. A situación que se está a dar é inaceptable. A falta de medios e os atrasos que provocan os suicios vai provocar que recorrer a justicia se sea percibido polos cidadáns e pola clase traballadora como algo inútil. Como se vai defender a clase traballadora dos abusos patronais se, ademais dunha contrarreforma laboral que a deixou sen gran parte da súa protección, teñen un goberno que coopera coa patronal máis explotadora e unha xustiza tan lenta que convertese en inxusta? Os traballadores, ante o impago dos salarios por parte das empresas, non só presentan demanda de reclamación para poder obter unha sentenza que lles recoñeza o de este dereito que lles permita embargar bens da sociedade, sino que en moitos casos acaban optando por pedir a extinción dos contratos. Estas actuacións empresariais, ademais de ser ilegais e inaceptables, crean graves situacións de precariedade. Falamos do sector servizos, falamos de familias, a gran maioría con salarios precarios e contratos a tempo parcial, que ven perigrar o seu modo de vida. Teñen problemas co pago da súa vivenda, para pagar a enerxía, a auga. Teñen problemas para vivir e, sin embargo, traballan. Agora, en Galiza, o drama de non ter emprego, hai que sumarlle outros 2. O drama dos que teñen un traballo tan precario que non lles permite cubrir as súas necesidades básicas e o drama dos traballadores e traballadoras que van a traballar pero non cobran. Milleiros de asalariados e asalariadas de todo tipo de empresas galegas se enfrentan ao final de cada mes co dilema de si verán ingresada a súa nómina ou non. O que empezou sendo unha práctica menor é unha tónica xeneralizada e continua. As empresas usan a masa salarial para obter liquidez. Ademais, estáse tamén a producir a sinalización das horas extraordinarias que non se aboan, traballadores con contratos a tempos parcial que realizan unha xornada real de 8 ata 12 horas diarias cando só cotizan por 4 ou 6. Entre estas empresas atópanse en sectores como as auxiliares do naval que pagan diferente aos seus obreiros por idéntico traballo con xornadas abusivas. Así está a correr en 2 subcontratas de Navantia en Ferrol. En Maesa hai 2 tipos de traballadores, os que cobran polos acordos de 2001 entre Navantia e as súas auxiliares e os últimos contratados con 400 euros menos. A Inair abona 11 euros brutos por hora, incluindo prorrateo de extras e vacacións. E nos preguntamos, ¿eran estos os postos de traballo que PEMES iba a crear en Ferrol? Nin milleiros, nin legais. Estas prácticas empresariais, ademais de ser un roubo nas nóminas dos seus traballadores e traballadoras, provocan tamén unha posterior pobreza en dereitos, menor prestación por desemprego, menor prestación por xubilación, maior tempo de cotización para acceder a pensión ou prestación de desemprego. Mentres, o empresario, ademais de solucionar os seus problemas de liquidez, garántese unha menor indemnización cando se queira desfacer dos traballadores e traballadoras que lle interese. Polo exposto, presentamos esta interpelación preguntándolle a Xunta que actuacións ten previsto exercer a Xunta de Galiza dentro das súas competencias para garantir o dereito dos traballadores e traballadoras á percepción do seu salario íntegro nas condicións establecidas no convenio colectivo correspondente. E que actuacións ten previsto exercer ou está exercer a Xunta de Galiza para obrigar as empresas concesionarias de servicios públicos a aboar as nóminas aos seus empregados e empregadas, exixindo o cumprimento íntegro do convenio colectivo correspondente. E xa para rematar, simplemente, conselleira, quero recordarlle que os convenios colectivos teñen categoría de lei e, polo tanto, as empresas están obrigadas a cumplilos na súa integridade. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Martínez. Ten a palabra a conselleira de Traballo e Benestar.